Pero non todo son tragedias. Imos por fin cunha boa nova. As próximas eleccións serán as primeiras nas que se vai aplicar a reforma da lei electoral que inclúe o dereito a voto ás persoas con discapacidade intelectual. A medida é recollida con gran satisfacción por parte dos colectivos afectados. Podemos votar. Un dato interesante é que coa reforma da lei electoral... ¡Llega ahora! Total, que máis dá? Votar non vai para nada. Por que dices eso? Porque non vai cambiar nada. E seguro que non son o único que pense iso. A reforma responde ás directrices que o Comité sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade de Nacións Unidas recomendou xa no ano 2011. Pois non foi sin tempo. Ainda quererá que lle damos as grazas. Isto hai que compartilo co grupo. Samuel, deixas o chisme. Están falando de que cambien a lei se pode votar? Sí, ti votarás polos nosos, non? Xa sabes que se presenta unha amiga miña. Moito vale, é moi boa. Queres un pouco máis de postre? Se votaré en que queiran. Son todos iguais, cada un vai ao seu. É unha perda de tempo. Sempre estás co mesmo. Botamos unha brisca? Prefiro un tute. Mellor unha escoba. Non, unha brisca. Eu a brisca non xogo. Non nos imos por de acordo. A domingo, quen é que monte man? Gañou do domingo. Mire como se vale votar. Hoxe estamos diante dun colexio electoral. A xente mete en papeletas que meten nunha urna. Isto é moi antigo. Super rollo. Eu digo xa que podía facerse dende os móviles. Sí, ou dende internet. Que pasa con máis moderno? Sí, tedes un rollo. Super rollo, ya ves. Que decides de rollo? Que votar nas eleccións é un rollo? Deixademe a min, xa veredes. Isto non é un rollo, é para elexir a xente. Se vos a votaxedes? Non. Bueno, pois eu fai pouco que voto. Non, pois hai que ir a votar. Todos hai que ir a votar. Isto é unha cousa moi boa. A ver, quen anda por aí? Oídesme, védesme, a votar. Esta xornada electoral está a transcurrir sen incidentes, pero a noticia está na Coruña. Alí hai un movemento especial e o hashtag #voto porque me toca está tendo unha gran repercusión. Imos ampliar a información co noso compañeiro. Tremendo día tivemos hoxe, Moito traballo, pero fixemos cousas moi boas. Foi boa idea facer algo polas eleccións. E crear ese hashtag. Últimamente só me pasan cousas boas. Non sei por que dis iso. A min tamén pasaronme cousas moi boas e algunhas non tan boas, porque non sei se recordas a viaxe de Ámsterdam. Como para esquecelo. Non nos deixaron embarcar co cadeira de rodas e perdémolo. Xa que eu flipo, iso foi tremendo, de verdade. Mira. Tedes aí fotos, non? Por moito que reclamamos, deulles igual. Quixémonos quitar fotos para denunciar como nos trataron, pero quitaronnos os teléfonos. Sí, isto non é porque non saibamos sacar fotos. Ou porque nos guste a arte abstracta. Estivo ben o apoio de tanta xente, axudou moito. Sí, agora, que o cabreo non nos lo quita ninguén. Normal. Ai, mira de quen temos aquí. Hola, Eva, Miguel, que tal? Hola, ya fui a votar. Moi ben. E ti, Miguel, que? Ti vaiche despaciencia, abondo, nada máis que ti vaiches que agardar 40 anos. Nada, pouca cousa, 40 anos. E que tal? Eugenia Montalle, veces. Ido polas veces que non pude votar. Normal, tiñades toda a razón. Pois nada, agora esperar polo resto. A ver,
Están entrando whatsapps no grupo, ademais, Tedes que ver o link que os acabo de mandar porque é un live dunha youtuber que encántame. Da nada aparece Ángeles e comeza a falar ela así como se o canal fose seu o... Ai, perdode que me están chamando, a ver. Sí? Ah, pois sí, podería ir agora, sí. Vale, grazas. Abur. Teño que marchar. Nada, ireme informando polo grupo de WhatsApp a ver Ángeles e os seus vídeos. Veña, vámonos. Bueno, nos pide para aquí, vamos a ver que está facendo Ángeles. Bueno, como vedes, isto é unha mesa electoral. Toma, vaime gravando, nena. Que facemos? Siga. Mira, aquí hai moitas papeletas de distintos partidos. Ti escolle lo que queira, ti a quen votaches. Eu non o sei, non teño claro. Eu vou lo dicir. Esperad. Bueno, eu voto... Bueno, xa sabedes. Vale. ¡Viva Ángeles! Ten unha moneda de reproduccións en YouTube. En Twitter está arrasando. Mira cantos comentarios. ¿Y a vosotros cómo fue? Tivemos un pouco de lío, pero ben. Sí, demostramos que somos e canto valemos. O importante é a enerxía Cala que a temos. boca, chaval. Sí, millor conto eu, que non temos todo o día. Isto non avanza, Xa, que pasará? Vou preguntar. Hola, que está pasando? Presente a mesa, que sordo non se entende. E cal é o problema? Que non escoita. Eu non vexo, é que... A ver, isto non pode ser. Por favor, veña, un poquinho de marcha, que non temos todo o día. Pero que mal lle fai? Que temos máis cosas que facer, por favor. A ver, veña, avancen, por favor. Ti tamén poderías ter un pouco de paciencia. Iso non che viría nada mal, que vexote moi alterado. Non nos poñamos nerviosos, Non é cuestión de poñerse nervioso, non. O que pasa é que non pode ser. Para ser presidente da mesa ten que haber alguén que sexa normal. Como unha persoa normal, menudo jurai. E ti de que te vas? Quen te crees? Inda imos ter un lío que lle vou dar co bastón. Ben o me decía, ben o me decía. A ver, eu non o digo por mal, pero non pode haber alguén así na mesa. Pero que está pasando? Que pasou? Nada, que o señor da mesa, que preside a mesa, que é xordo. Ai, bueno, vou falar con el. Hola, que tal? Chámase Rodrigo. E que pasa con este follón? El solamente está pedindo DNI, nada máis. Entón, cal é o problema? Pensamos que non querería, ou non escoitar ata daba mal. Di que antes de armar tanto barullo podíades haber preguntado. E veña, que hai que votar. Mira, e usted leva toda a mañán intentando votar. Foi 2 veces. Non ten vergonza. Vaya elemento, vaya elemento. Vedes, se loitamos todos xuntos sempre venceremos. Que ninguén vos quita a ilusión. A ilusión é a forza que move o mundo, e sen ilusión non somos ninguén. É que lanceime e non puiden parar. Para variar. Pois... vaya cara máis dura que tiña ese tipo, non? Xa, é que sempre ten que haber algún que dé a nota. Bueno, algúns metemos a pata sen darnos conta. Non. É que fun votar con Juan e con Eric e, bueno, non quedei moi ben. Ei, que tal? Buenas, Juan. Preséntoche, que creo que non as coñeces. Son Yolanda e Azucena. Hola, encantada. Un placer. Sí, esperamos a que votes e logo imos tomar un café con uns amigos delas. Quedamos aquí para seguir as eleccións, porque no grupo temos persoas con discapacidade intelectual. É a primeira vez que van votar, é moi emocionante. Ai, pois ten boa pinta de plan, Se esperades un momentiño, pois voto e xa vou con vos. Perfecto. Vai, que esperamos. Chao. Perdoade, esquecime o carné, non me dixeron votar. Que raro. Se me esperades un momentiño, vou a casa. Vou pitando, e xa volvo, vale? Vai. Vou. Agardádeme que me volvín a trabucar. Xa vou.
outra vez. Miña nai, que cabecilla, Son cousas do TDAH. É a miña primeira vez que voto e aínda non me creo que conseguir a primeira. Ahora sí. Misión cumprida. Xa votei. Hola, Carlos. Hola. Eu xa pensaba que estabas cos outros. No, ainda non fun votar, vou entrar agora. Pero se esperades, podemos ir xuntos. Sí, tamén veñen estes dous colegas, Álvaro e Juan. Aínda que pensábamos que non saíamos daqui. E logo? Nada. Algo que lle pode suceder a calquera. Trabuqueime cos DNIs e as carroutros carnés. É que para esas cousas hai que ter a cabeza ben asentada, Juan. Non podemos vir así ao show. Hai que organizarse. Mira, eu cada vez que teño que ir a un sitio collo a carteira e incluso cando fago os cambios e preparo todo. E así teño todo. Espera, é que estaba aquí, Aguántame un segundo. Esta non é, esta tampouco. Pois deixeime o DNI na casa. Creo que vou ter que ir a por el. Menudo fenómeno, Carlos, que aquí os que temos decide atención somos nós. Mira, na neveira non vai a ser que deixara salir. Pois nada, vou a casa por el. Vémonos. Foi a pairar. Vaya cariñas me quedou. Pero bueno, estáme ben empregado. Oide, cada vez temos máis seguimento nas redes sociais. Iso está moi ben, E Ángeles segue o seu, mirade. Bueno, e queredes saber desde cando voto eu? Fai moi pouquiño, porque eu acabo de cumprir 18 anos. Siga, que cada vez nos ve máis xente. Bueno, tío, que queres saber os anos que eu teño, verdad? Sí. Pois vou volo dicir ás dúas. Xa vos lo dixen, pois esos son os que teño. Son superfan túa, podo sacarme unha foto contigo? Sí, claro, pero espera que sei dun lugar moi chulo. Vale. Chao. É a mellor. É unha estrela nas redes, mirade. Nós tamén estivemos nun colexio. Jesús eu tivémolo moi doado. A logo, é a miña obrigación. Pero fixamos a nosa protesta. E conocemos a esta xente. Hola, que tal todos? Un saludo. Se alguén veu por aí un chavaliño pequeniño, moreniño, con camiseta blanca, é o meu fillo. Avísademe, por favor. E logo din que non hai barreiras nos colexios electorais. A ver como carallo facemos para coller a papeleta. Pois como non sei facendo maxia... E ainda menos mal, que unha vez tiña que votar nun primeiro piso. Pois eu non me vou daqui sin votar en secreto como todo o mundo. Di que sí. Pois sabes o que imos facer? Vou intentar coller a papeleta. Como? Xa verás. Ai, carallo, turra. Este fillo... É a festa da democracia. Eu vou coller a miña papeleta. Eu quero votar. Que carallo ni que leñes? Xa te farás maior de idade e xa poderás votar. Claro, todo o seu debido tempo. Eu quero agora, porque se eu fora presidente, teríamos menos guerras, máis triqui-triqui. A cousa vai da seguinte maneira. Faste maior, votas, logo comezas a ir pola noite. Unha idade normal, 35 anos, máis ou menos, como fixen eu. David, pero que lle enseñas ao chaval? Bueno, uns poucos menos, máis ou menos 35 anos. Bueno, que fan eses aí? Vinde comigo. Hola, que facedes logo? Estamos tentando coller as papeletas, pero como non se pode... Pois non vos sobra razón. Joder, pois é verdad. Tedes razón de carallo. Eric, tira por aí. Queríamos votar en secreto como todo o mundo. Tranquilo que votas en secreto, digo yo. Tira para baixo aí. Tira. Tira. Si, pero así sigue sendo voto sin secreto. Ao mellor podemos usar isto. Pois, digo que... Xa está. LOL. É todo isto para que votes en branco. Está
Estamos tendo un gran éxito. Pídenos entrevistas de varios xornais e mañá temos que ir a varios programas de radio e televisión. E o hashtag E voto porque me toca é dos máis destacados en todo o mundo. Mirade quen venga aí, a estrela de YouTube. E das redes sociais, estás arrasando. Aquí están os meus amigos. Grábaos ben, é a mellor xente do mundo. Grábaos ben, son os meus amigos. Calade, que van dar o resultado. Sí, aí van. As 8. E co peche dos colegios electorais estamos xa en disposición de ofrecerles as primeiras enquisas a pé de urna desta histórica xornada. Imos cos datos. E seguimos cos datos. Un momento, última hora desde A Coruña, nos informan de que hai por aquí un rapaz que se chama Luís e que pídenos que busquemos a seu pai, que parece ser que anda perdido como tantas outras veces. Eu non me perdín. O que se perdeu foi o meu pai, como sempre. El sempre se anda perdendo.